Hai 2 semanas o conselleiro de Economía, Francisco Conde, anunciaba o primeiro coworking que a Xunta organiza na provincia de Pontevedra e que tería como centro neurálxico o Pazo de Vista Real de Vilanova. Hoxe xa é unha realidade e dos 22 proxectos que conformarán esta aceleradora empresarial xa hai 10 solicitudes de diversos emprendedores. Aínda quedan prazas vacantes, polo que esta mañá, acompañados por representantes do IGAPE, desde o Concello quixeron animar a todos aqueles que teñen unha idea a sumarse a esta iniciativa que ademais é gratuita. Facer un chamamento a todos os emprendedores que queiran montar un negocio, que se acerquen aquí. Están todos os días, non? Todos os días, en horario de mañán, horario típico de oficinas administrativas, e, bueno, que veñan por aquí, co que teñan en mente, e que polo menos pregunten. Porque, polo menos, ainda que non sea escollidos, van a orientar. O concelleiro de Promoción Económica destacou a importante axuda que supón para os proxectos formar parte dunha aceleradora deste tipo. O asesoramento durante 5 meses dunha idea, dun proxecto que pode culminar desde o inicio hasta a financiación total e posta en marcha do negocio. Os representantes do IGAPE explicaron os requisitos que se precisan para formar parte deste coworking, centrado fundamentalmente nos sectores do turismo e da alimentación, pero tamén nas tecnoloxías da información e comunicación. Os emprendedores o que teñen que poñer é unha idea, un proxecto. Poden caber tanto persoas que neste momento non sean empresarios como empresarios que teñen unha reciente actividade non superior con carácter xeral aos 6 meses ou aqueles, como tamén, como decía Javier, diversifiquen, teñen unha nova línea de produción ou de negocio diferente a que viñan utilizando. Está previsto que antes de que comece setembro estén asignadas as 22 prazas deste coworking que terá unha duración de 5 meses.